Imos vos presentar os alumnos e alumnas de cuarto de infantil que nos van a animar cun baile de Mamá Cabra titulado As miñas mans. Un forte aplauso para eles. Coa miña man eu podo andar, coa miña man sei saudar, coa miña man eu fago amigos, coa miña man, coas miñas mans eu sei voar, coas miñas mans podo aplaudir, coas miñas mans non teño frío, coas miñas mans, con este pé eu sei pisar, e cos dos pés vou camiñar, e a todos vos vou saudando, coas miñas mans, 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 coa miña man eu podo andar, coa miña man sei saudar, coa miña man eu fago amigos, coa miña man, coas miñas mans eu sei voar, coas miñas mans podo aplaudir, coas miñas mans non teño frío, coas miñas mans, con este pé eu sei pisar, e cos dos pés vou camiñar, e a todos vos vou saudando, coas miñas mans, coas miñas mans, coas miñas mans, coas miñas mans, coas miñas